Patricia Gallego Souto tráenos dúas aventuras neste libriño que se titula As viaxes de tartaruga e formiga. Primeiro aparece a tartaruga. A tartaruga quere ir por aí en busca de aventura, vive ao lado do río, pero tiras o monte directamente, di eu quero ir de aventura por aí a descubrir. E vaise atopando con distintos animais e todos eles se encargan de decirlle que teña coidado co lobo, que é moi perigoso. Pero cada un deses que aparecen dinlle tamén que ten unha característica propia para escaparse dese lobo, non? Entón, a tartaruga queda preocupada a ver que é o que pode facer ela, non, para escapar do lobo. E na segunda historia, a formiga turista, pois a protagonista, esa formiga que quere facer turismo, ten un pequeno incidente que fai que teña que quedarse na casa durante varias semanas. Pero igual hai moitos xeitos de viaxar e de facer turismo. Así que hoxe, as viaxes de tartaruga e formiga.